E hoxe o que vamos facer é darlle o pistoletazo de saída a unha campaña que se vai a prolongar como mínimo ata finais deste ano 2012, na que levamos traballando na súa preparación xa varios meses, e o que vos vamos facer hoxe pois é presentarvos un pouco a columna vertebral, o esquelete, que vai a soportar pois todo un sumatorio de actuacións que vai a desenvolver o BNG en Santiago de aquí a, como vos decía, até final de anos, non? Unha campaña que vai a ter tres liñas de actuación que se van a realizar de xeito paralelo. A primeira delas vai a consistir na información e na sensibilización, a segunda delas na mobilización e na denuncia, e a terceira delas na demostración de que existe alternativa con propostas concretas e postas en común previamente con todos os axentes sociais e co tecido asociativo de Santiago de Compostela. En definitiva, pois con esta campaña, con estas propostas, se hai algo que vamos a conseguir seguro e que vai estar garantizado, é que en todos os plenos municipais, fale do que se fale, sempre se vai a falar daqui a finais de ano do que realmente lle importa a xente, que é a creación de emprego, da reactivación económica e das posibles medidas que se poderían implementar desde o Concello para combatir a crise. E iso se vai a facer con propostas concretas, con propostas realizables, con propostas contrastadas co sector e con contrastada viabilidade, e sempre desde a perspectiva de aportar o noso grao de area á recuperación económica e á creación de postos de traballo na nosa cidade.